A través das preguntas formuladas tanto no Parlamento como no Concello de Ribeira, o BNG faise eco das queixas veciñais relacionadas coa presenza de sustancias orgánicas vertidas ilegalmente nas inmediacións do matadoiro municipal. Din os nacionalistas que as canalizacións para a condución das augas residuais das que dispoñen as instalacións son rudimentarias, polo que exixen que se abra unha investigación para depurar posibles responsabilidades. É un problema preocupante que atenta contra a saúde pública e que debe ser investigado polos organismos correspondentes, tanto a Xunta, que ten que controlar o que vai a conexión á rede desde o exterior, o que vai desde o exterior á rede, que creemos que non é unha instalación moi adecuada, que é deficitaria, e despois o que lle corresponda ao Concello de Ribeira. Dende o BNG critican a gravidade destas prácticas que poden mesmo supoñer un risco para a saúde, posto que as augas con sangue e carga orgánica discorreron pendente abaixo, filtrándose na terra e mesmo poden ter chegado a algún regato próximo. Se veía perfectamente nos vídeos que era sangre, restos orgánicos que iban a fincar al lado, filtrándose na terra sin ningún control. Entonces nos pensamos... queremos expresar a nosa preocupación e pedir que se investigue este caso porque creemos que a instalación ten unha depuradora e ten que pasar, non pode salir os restos sin pasar antes pola depuradora. Pola súa banda, dende o Concello xa efectuaron un requirimento á empresa para aportar a información relacionada coas presuntas verteduras.